Pues entonces será que hace falta cafeína, ¿no? Pero antes de la cafeína va a haber una última intervención por parte de mi compañera María Sabas, ¿no? Que María Sabas, dentro del Servicio de Medio Ambiente y Aguas, es jefa de sección y en concreto es la responsable del programa Participa de la Diputación, que está incardinado dentro de estas jornadas, ¿no? Y la insistencia de llamar a los ayuntamientos o tal para que vinieran hoy, en este momento ya están participando unos cuantos, pero que creemos que es muy importante para los ayuntamientos de la provincia el empezar a integrarse en este plan, porque va a haber, yo no sé si lo dijo Paco porque salió antes, ¿no? Pero en este nuevo marco comunitario va a haber que tener como unos documentos estratégicos mínimos redactados en los municipios para poder tener acceso a los fondos. Y el que no los tenga, salvo en programas de la comunidad autónoma generales o tal, va a tener muy difícil el acceso a los fondos, por lo menos a los del EC5, ¿no? Urbano, sostenibilidad urbana, los antiguos POL. Entonces, en ese sentido, bueno, sí, pero aquí les afecta más ese tipo de fondos, los antiguos POL. Entonces, desde ese punto de vista, el meterse en redes o programas como el Participa de la Diputación o tal, facilita el acceso a la redacción de ese tipo de documentos mínimos que pueden sostener después los proyectos en los que puedan participar las distintas ayuntamientos. Entonces le cedo la palabra a María Sabas y gracias. En primer lugar, bos días a todos, moitas gracias pola vosa asistencia, agradecer a todos os meus antecesores pola gran explicación do proxecto Clima Atlantic, que ao final non deixa de ser un proxecto a gran escala, un proxecto de carácter internacional, vendo desde un punto de vista máis local, pois non somente quixemos trasladar este gran proxecto ao ámbito local, senón facer partícipe a cada un dos concellos nesta nova actuación ou nova andadura da Diputación. Contarvos un pouco o que é a nosa intención a través deste plan de participación social, que é motivar a todos aqueles concellos que aínda non crean en novas formas de gobernanza, incluso incentivar a participación de concellos que non pertenezcan a esta rede de municipios hostiles, tamén despertar en cada un de vos novas inquedanzas a través da explicación de boas prácticas que poden ser asimilables ou que poden ser extrapolables a cada un dos vosos concellos. Contarvos tamén con todo isto que dende a área de medio ambiente estamos plenamente convencidos de que a gobernanza sostible confírese como o centro ou como o equilibrio do xa conhecido por todos triángulo da sostibilidade, que encadra esos tres pilares, que son o económico, o social e o ambiental. E que, unha vez que deixo encima das cartas a nosa intención deste plan de participación e deste seminario, gustaríame bucear un pouco no que é o índice desta presentación, facendo unha pequena entrada a través dos antecedentes do proxecto en sí, que é a propia rede de municipios ourensans cara a sostibilidade, pasando por definiros ou explicaros un pouco que é o Observatorio da Sostibilidade e que papel xoga neste plan de participación, para xa entrar a explicar propiamente o proxecto en sí, que é o plan de participación social. Ben, o proxecto da rede de municipios sostibles pois non é máis que ese entramado físico ou ese conxunto de concellos que teñen varios criterios en común. Pois son concellos que abogan pola sostibilidade, son concellos que se afrontan o seu traballo como un traballo en común, un traballo en grupo, non é máis que un traballo en rede,
que asumen responsabilidades dos compromisos da Carta Albor e do Pacto de Alcaldes como se fosen compromisos propios. E non só eso, que se comprometen a cooperar con políticas medioambientais, buscan a utilización de gastos enerxéticos, da xestión de recursos, da auga e de residuos, e impulsan unha xestión integral do desenvolvemento económico, social e cultural. Este proxecto da rede de municipios divídese en dúas grandes etapas. Unha primeira etapa que é a provincial e intermunicipal, que a que estamos en actualidade e que abrangue ata o 2015. Nesta etapa, o papel que xoga a Deputación é un papel para a elaboración da Xenda 21 provincial. Buscar e coñecer unha diagnose da provincia, do estado actual da provincia, para detectar potencialidades e propoñer accións futuras para esta provincia. Unha vez terminada esta etapa provincial, entraríamos no que é a etapa local, onde a Deputación pasaría, ou deixaría de lado esa posición de intermunicipalidade a pasar a asumir como propio un papel de supramunicipalidade, ofrecendo asistencia técnica e cooperación a cada un dos concellos para a elaboración de proxectos ou de plans que podan estar relacionados coa sostibilidade. Así, un pouco xa encadrado que é a entidade deste proxecto, temos que ter en conta que necesitábamos un órgano que estivese ao frente deste proxecto, un órgano con capacidade suficiente para poder dirixir técnicamente e coordinar toda a documentación e todos os medios e recursos que envolven este proxecto. Deste xeito xorde o que é o Observatorio da Sostibilidade Provincial de Ourense, un observatorio estruturado en 4 grandes pilares. Un dos pilares é a coordinación xeral do proxecto, que encabeza a área de medio ambiente da Deputación, pasando pola presenza dende o director da área, do Javier Bove, ou da miña, chegando a axuda ou colaboración da asistencia técnica a Ourense. Na parte, ou no pilar económico, contamos coa colaboración estreita do INORDE, que son os responsables de xerar determinados indicadores de carácter económico. O tercer pilar importante neste observatorio sería todo o que é o pilar ambiental, para o que contamos e agradecemos a presencia da Facultade de Ciencias da Universidade de Vigo. A facultade nos ofrécenos unha visión académica a través da presencia do seu decano, que é Pedro Araujo, tamén ofrécenos unha estructura física, xa que con eles temos asinado un convenio de colaboración para a prestación ou a participación de alumnos en prácticas neste proxecto. Somos que de poder decir que neste 2014 contaremos coa participación de 4 alumnos que formarán parte activa deste proxecto e que xa temos a experiencia deste ano pasado, 2013, no que contamos coa colaboración dunha alumna que na actualidade está a realizar unha das axendas dun dos concellos da provincia, en concreto do concello de San Cristóbal de Cee. Pasando o máis rápido posible, o principal objetivo do observatorio é coñecer un pouco ou determinar os condicionantes, problemas e potencialidades da provincia a través dunha metodoloxía moi concreta que resúmese en 4 pasos fundamentais, que serían, nun primer lugar, o cálculo de indicadores que permitirían a determinación duns obxectivos de sostibilidade claros co fin de determinar nun futuro propostas ou plans de accións para acadalos. E todo elo englobado ou arropado por o que hoxe nos reúne aquí, que é a promoción e a participación cidadá. Así, a evolución deste proxecto ven xa desde xaneiro do 2013, no que se crea, ou no que podemos decir que é o punto de partida da rede de municipios ourensás que a sostibilidade. Posteriormente, no mes de febreiro, a Deputación asume o compromiso institucional da sostibilidade a través de, por acordo plenario, a través do asinamento dos compromisos da Carta Albor e do Pacto dos Alcaldes. Posteriormente, no mes de marzo,
créase ou institucionalízase o que é o observatorio, para que no mes de xuño sexan os propios concellos os que firman o pacto da sostenibilidade. Son actualmente 19 concellos os que han asignado este pacto, e son 19 de toda a provincia porque son aqueles que xa tiñan previamente a que xorda este proxecto, xa tiñan avanzado na elaboración das súas asendas provinciais, tanto a nivel local como comarcal. Xa adentrados no ano actual, en 2014, pois neste mesmo ano comenzamos coa elaboración e a posta en marcha de todo este plan de participación, o plan Participa na Rede, que culmina coa publicación da primeira diagnose provincial da Xenda 21 da provincia. Cal é o primeiro dos resultados do observatorio? Pois o primeiro dos resultados foi a elaboración dun modelo provincial de desenvolvemento sostible. Este modelo está basado en 3 pilares fundamentales. Sobre este modelo pivotan ou conseguironse extractar unha batería de 32 indicadores entre os cales temos de carácter ambiental, económico, social e institucional. Mostrovos esta tabla que, ao final, non é máis que un resumo de todo o estudio que fixemos sobre cada un dos indicadores. Adentrándonos no que é o tema importante, que o propio plan provincial Participa, vemos que, claro, detectamos que durante todo este ano de traballo conseguimos recompilar un montón de información, conseguimos mover moitísimos recursos e medios que levábamos xa a un punto no que sentímonos coa obriga de transmitir á sociedade todo o traballo que estábamos a levar a cabo. Así, o Plan Provincial Participa concíbese como, ou ten como objetivo principal implicar e achegar a población ao desenvolvemento sostible local, facendo partícipe desa xestión pública a través non só do coñecemento do estado ambiental, senón social e económico do municipio. Así, os traballos realizados dentro deste plan catalogámolos en 3 grandes bloques ou apartados. Por nós serían os traballos de carácter interactivo. En este bloque o que realizamos foi un xeoportal interactivo ou unha plataforma virtual de encontro para técnicos, políticos e cidadáns, plataforma que podedes entrar e visitar marcando no buscador de Google provinciasostible.depourense.es. Tamén estamos actualmente en todas as redes sociais que podedes coñecer, colgando cada día noticias novas, temas relacionados coa sostibilidade. A segunda tipoloxía de traballos realizados son aquelas que son de carácter de participación social, son accións concretas, estudiadas e destinadas á poboación. E por último, o último tipo de tipoloxía son as publicacións. Respecto ao xeoportal, comentaros que é un punto ou é unha plataforma de difusión moi interesante que penso que sería interesante que visitedes, porque é unha plataforma de difusión e de comunicación de todas e cada unha das actividades que se levan realizando gracias ao Observatorio da Sostibilidade. A maiores, podedes descargar toda a documentación técnica da provincia que está ligada a este proxecto, e nesta disponedes de mapas, indicadores, información territorial, insisto, sobre a provincia. E non só eso, senón que dos 19 concellos que forman parte da rede de municipios teredes a disposición unha información, o que denominamos como ficha municipal, na que podedes ver unha caracterización específica dese municipio a nivel de territorio, medio ambiente, demografía, economía, equipamentos, etc. Dentro das actividades de participación social, comentarvos que fixemos 4 tipos. As accións de promoción, que son as accións destinadas a menos de 1.500 habitantes, nas que o que fixemos foi facer esta acción en días de feira, montando un stand cunha azafata e cun ordenador portátil.
E o que se intentaba era dar a promocionar e dar a coñecer este plan de participación. Non só eso, ofrecíamos tamén agasallos para motivar a xente que se acercase ao stand, e a cambio facíamos entrevistas ou enquisas das que poidemos ao final deste plan recompilar un montón de información interesante da provincia. Tamén fixemos accións in situ, ou máis ben accións denominadas porta a porta, que para os 19 concellos que están adheridos á rede, coa intención de informar, de concienciar e de sensibilizar a cada un dos veciños que forman parte destes municipios. Por outra banda, destinado a ese grupo de poboación que forma parte do sector servicios, o que fixemos foi unha acción de mailing, enviando información a través dos correos electrónicos. E por último, comentar que fixemos 5 actuacións de carácter piloto en estes 19 concellos. Entre estas 5 actuacións podemos realizar unha actuación de geocaching, que para que os que non coñezades este tipo de actuacións non é máis que unha especie de xogo na que é como unha búsqueda do tesouro. Aquí o que intentamos con esta actuación é acercar a xuventude a zonas ou a lugares de interese, ou ben por interés patrimonial ou ben por interés cultural. Ademais, realizamos tamén un obradoiro con nenos, todo con materiais reciclables. Fixemos tamén unha formación nos colexios, etc. Por último, comentar que dentro das actuacións un dos pilares importantes, que supoño que todos teredes xa no vosso poder, son as publicacións. Estes documentos técnicos non deixan de ser o resultado final de todo o traballo e todo o esforzo levado a cabo durante este ano. Así, podemos publicar un manual de boas prácticas, un manual no que se recollen todas aquelas boas prácticas que se realizan nos diferentes concellos da provincia e que poden ser bons exemplos para levar a cabo en outros concellos. É unha memoria final do proxecto que será o obxeto da clausura deste seminario, polo que tampouco vou entrar moito texto. Comentarvos que empregamos moito material de difusión e sensibilización, entre o que podedes ver os trípticos, unha guía de apoio para os profesores, enquisas, e material infográfico, material informativo que entregábamos no momento da entrevista ou da enquisa ca sociedade, cas persoas participantes neste plan. Xa para terminar, e a ver se pasamos así ao café, non vou entrar en datos, pero sí comentar un pouco a sensación que temos tras realizar este plan de participación. Por un lado, agradecer a todos os concellos, os 19 concellos que forman a rede, porque a súa participación e a súa implicación foi unha peza esencial e clave neste plan de participación. Pero comentarvos que é unha experiencia moi positiva e moi enriquecedora para o que é o proxecto da rede de municipios, porque entendemos que toda a cidadanía non só debe ser coñecedora dos avances e dos proxectos que haga a administración en sí, senón que debe ser partícipe, debe ser colaboradora activa na proposta e na toma de decisións. Por eso, os resultados obtidos do plan foron todos moi positivos. É máis, somos que de poder decir que conseguimos moita información que sirvenos de punto de partida para poder elaborar futuros plans de participación. Sen máis, moitas gracias pola súa atención. Se me permitides un minuto antes do café, quería facer referencia a esta imaxe porque oxalá que todos poidésemos traballar co mesmo ímpetu, valentía e forza que como consiguen loitar Sancho Panza e Don Quijote contra os seus grandes
enemigos, somos os grandes gigantes, que non se llamaba. Así que, pola miña parte, quedo a vosa disposición para calquera dúbida que poida surdir ou necesidade respecto a este plan. ¿Alguna pregunta? Solo decir dos cosas. Una, que aparte de por el Google, a través de la página general de la Diputación, www.cubrense.es, hay un link del programa Participa para el que quiera conseguir más información por la sección de planificación.